Isto é Musigol na onda. Metamorfose prodixiosa. A Deputación de Pontevedra convertida nun imenso amplificador. E atención, porque xa estamos escuitando os berros salvaxes que chegan das montañas. Unha reivindicación animalista para que as nenas e os nenos tamén pois, sintan este amor. Porque, de feito, este espectáculo é referido ao punk, pero desde este punto de vista constructivo. Non tan no future, sino faino ti mesmo, punk con amor. Non, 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 non vai ao zoo. Non, non, non vai a so zoo. Se queres ver animais, pois ven a vernos a nós. Isto era un oso no caurel. Almorzaba cada día langostinos con mel. O sol do verán quentaba súa pel. No inverno botaba jotiñas no caurel.